O lobo non é o noso inimigo, trátase dunha especie chave para mantener os ecosistemas sans. Aínda así, o pasado mes de marzo, partidos de dereita e ultradereita do noso país legalizaron a súa persecución e fixérono contra a ciencia e contra toda a lóxica. Hoxe está permitido cazar o lobo en Galicia, e mesmo en época de cría. É unha masacre planificada. Está a acontecer o mesmo en territorios como Asturias e Cantabria. E se non facemos nada para parar isto, estenderase probablemente a outras zonas como a Rioxa e Castela e León. Día tras día asoláganos con bulos para criminalizar o lobo e xustificar a súa matanza. Non é certo que o lobo se atope nun estado favorable de conservación. De feito, a ciencia dinos todo o contrario. Por isto mesmo, o día 22 de xuño, domingo, salimos ás rúas en Madrid, dende Atocha hasta Sol, para intentar parar esta matanza porque defendendo o lobo, defendemos un futuro sostenible para os ecosistemas dos nosos territorios. Ven e grita connosco. Lobo vivo, lobo protegido.